Dame que pues. Amigo, ponme lo que quieras. Dame ahí. Ah, claro. Es un rey. Sí. Thank you.
asinaron este escrito, consideramos que, en Viveiro, cómpre fomentar o uso da bicicleta como medio de transporte. A existencia de zonas pionís, o uso da bicicleta e o funcionamento do transporte público son os piares dun sistema de mobilidade sostíbel. Utilizar a bicicleta é a forma máis sinxela e racional de se desplazar, especialmente en percorridos de media distancia, que son os que moitas persoas fan a cotío. A bicicleta é un vehículo e, como tal, ten que ter un espacio para circular. En Viveiro, onde se teñen investidos miles de euros en paseos marítimos e fluviais, non se dispón dun só metro de carril bici e nada se ten feito para mellorar as condicións do uso de bicicleta, que é a solución máis barata, saudável e respetuosa, tanto como a medio ambiente como a coas persoas e demais persoas. Compre, pois, que se tome medidas que se permitan habilitar ciclovías que facilicen unha circulación máis segura e atractiva para todos. Os peóns e as bicicletas deben facer un fronte común a favor de modos saudáveis e sostevís que favorizan a calidade de vida. Os abaixos asistentes non entendidos o carril bici como un fin en sí mesmo, a ciclovía ten que servir para a regeneración dunha vila como a noso, onde o coche non siga a ser o centro na que a medio de todos os asistentes. As administracións competentes deben buscar as condicións que permitan un uso de bicicleta. Por todo isto, reclamamos das administracións públicas, Concello, Xunta de Galicia, Xefación de Costas, Grupo de Portos, o deseño e a construcción dun carril para a circulación de bicicletas que conecta a vila cun distintos puntos do Concello, e tamén establecemos de pontos para aparcar estes vehículos, nomeadidade por edificios públicos. Gracias.